As 4 asociacións, a Forneiriña, Novaterra, Illa de Tambo e Umia Vivo remitiron un escrito conxunto á Consellería de Cultura demandando maior protección para a Torre de Bermúdez na Pobra. Critican a colocación da terraza dun local hostaleiro que non respeta as distancias mínimas con este edificio do século XVI declarado Monumento Histórico Artístico. Ademais da acumulación de mesas que limitan o paso pola vía pública, critican a presenza de parasoles que dificultan a percepción do ben de interese cultural, así como a instalación dun panel que limita o acceso á rúa e o uso como zona de tapeo do peche perimetral da torre. Dende o Concello defenden que se trata de usos totalmente compatibles, tal e como acontece noutras zonas de especial interese patrimonial como pode ser a Catedral de Santiago. Recoñecen a existencia de problemas puntuais de accesibilidade motivados polo incremento da capacidade das terrazas derivada da pandemia que se solucionaron sen maiores incidencias. Creemos que é un uso perfectamente compatible, que o edificio se pode contemplar sin ningún problema e se pode apreciar o seu valor arquitectónico sin ningún problema. Se fala tamén dun problema de accesibilidade e é certo que hubo de maneira puntual, como hai en moitas outras zonas do Concello, non? Pois acabamos de vivir unha época complicada do Covid, donde autorizamos pois unha maior ocupación da vía pública por parte das terrazas, como creo que pasou en casi todos os concellos de Galicia. A prohibición de utilizar o interior pois nos fixo permitir eso, permitir tamén incluso a instalación de carpas durante prácticamente todo o inverno e por tanto hubo que permitir eso. Eso non significa que se vaya a reducir o paso mínimo necesario para a penalización dunha rúa, evidentemente. O alcalde pobrense recalcou que o Concello está vigilante no cumprimento da normativa, tanto en materia de accesibilidade como no consumo de bebidas fora dos locais. Desde logo, a accesibilidade está garantizada, o uso que se poda dar, o mal uso que se poda facer de si a xente consume sentada no pequeno murete que ten a Torre Bermúdez no seu perímetro, si fan cousas que non se debe facer, evidentemente eso está prohibido sempre. E tamén non só no entorno do Vic, sino en todo lugar. E, por tanto, o Vic ten tamén unhas cámaras externas de vigilancia, onde se mantén, por suposto, e ten alarma, por suposto, e se mantén a seguridade dentro de todo posible. E sempre a Policía Municipal ten instruccións, como non podría ser de outra maneira, de que se protexa o Vic. Xosé Lois Piñeiro amosou tamén a súa sorpresa ante o feito de que a denuncia parta de asociacións que non son da zona, polo que pode que descoñezan a realidade do monumento e da súa contorna.